No Depor vai estar seguramente no equipo titular eh, o normal durante esta temporada e tamén mm. durante as últimas o noso seguinte convidado, Javi Sí, aparte está nun estado de, de forma fantástico ¿no? Comezou moi ben, pero que moi ben a Liga como a titular indiscutible prácticamente mm. todos minutos Podemos decir que disputou tres partidos completos, pero no en todo do Ancho do Carro foi pois sustituido por no minuto 89, así que eh, un dos eh, fichos de Imanol y, y de Áquez, e como se comentaba agora mesmo, pois pues, se eh, comezou a liga, pois é moi fino e moi en forma. Diego Villares, qué tal, boas noites? Qué tal, mi boas noites. Diego, a ver, dúas cousas, eh, dous aspectos que leves que preocupan a, a Javi. Primeiro, o de sogar tan tarde un sábado, influemos, prefería sogar a outra hora? O meu tamén eh, son de xogar un pouquiño antes, si sí que é verdad que que prefiero que prefiere xogar máis máis pola tardiña e non e non tan tarde, pero bueno, ao final eh, é un horario que, que xa que xa coñecemos É eh, eh, un partido máis. Cambia seguramente un pouco que a costume do día, non? Pero eso xa a día de hoxe te delo totalmente estudiado seguro que, que a xente que traballa con vos o nutricionista e todo isto, ten preparado un plan uh -huh. totalmente diferente, non? Para, para ese día, non? Para, non é o mesmo que xa a 5 ou a 7 da tarde. Claro, sí, eu é máis que nada por iso, porque o bastante largo o día, estás, eu creo que xa polo, polos nervios do partido, estás deixando, deseando que che enganxou a media. <laughs> eh, logo, xogar no campo unionistas. Ten razón, Javi, eh? un campo que non se deu ben nas dúas últimas temporadas, E a verdade, incluso eu creo que o ano pasado a derrota de unionistas foi das que fixo máis dano. Aquel partido coa expulsión de Olave, ese partido co gol de Cristian Santos o final, no, no treito final, e eh, creo que, que foi un partido dos que fixo especial dano porque se me lleva que o equipo podía ir cara arriba en ese momento que, que ya collera ou impuso un porrón que, que, finalmente non tivo. Sí, como ben dix, é un campo que non se nos dá ben, as é dúas últimas duas últimas temporadas eh viñamos dali sin sin nada eh ao final tamén fa la con con Macai no vestuario que que, eso, que que é un campo complicado e que que é un partido importante tamén para nós para para seguir aí que co boxo que que creo que estamos a a demostrar eh, eh para eh, intentar volver gañar fora da casa Claro, porque creo que ese vosogo, eh, o que hay alrededor de equipo, todo ese deportivismo que, que ferve, cada que que misma que se le da un poquillo de equipo a afección, todo lo que se vive con esa tolemia de, de socios, y la tolemia de apoyo que, que recibe el equipo, creo que pese a los resultados, que, que fueron dos empates de casa, sin marcar eh, ninguno de los dos partidos, se un partido fuera en un campo difícil, seguramente gente está viendo vaso medio cheo, que creo que, que hay que hacer, ¿no? Ver, ver o vaso medio cheo. Seguramente mismas o en estas circunstancias, en otra temporada, A xente sería máis crítica, pero semeia que que o equipo está a facer algo que sí que está dando tranquilidade ao proxecto, Diego. Sí, como dices, eu creo que eh a pesar de a pesar de non poder eh conseguir a victoria nesses dous partidos na casa eh eh tampouco de de poder anotar ningún gol, creo tamén a, a victoria en Lugo con eh, eh dominando boa parte do partido e eh, eh, tamén as ocasións que que xeramos sobre todo no, no primeiro partido co, co Rayo Majadonda eh, na casa, sí que, así que tamén nos axudan a verse ese base medio cheo. O partido do outro día, pois sí que xa é un pouquinho distinto baixo o meu punto de vista, porque te quedas con, con un homem medio moi pronto, e iso, pois, ao final, que que non, pois, eh, cambia un pouco o, o plan de partido tamén. É moi diferente este depor de, de Idiáquez o, o depor de, que, no, que viviches as últimas temporadas con Borja e, e con Cano? Bueno, sí, eh sí que ten ten cousas eh ten cousas similares e eh eh cousas eh, cousas moi distintas como eu creo que tamén como como todos os entrenadores, tamén como o Depor de Borja co co Depor de de Óscar Cano co Depor de de Rubén de la Barrera tiña similitudes e tiña e tiña eh cousas en que en que non se parecían para nada. E o que che piden é, é diferente porque son as posición, non sei se se un pouco máis retrasada ou non sei, sei como explicarlo exactamente, ademais con un xogador como jurado que, que, que creo que guarda perfectamente as costas a calgueira tamén te estás descolgando, unha posición mixta con respecto ao que facías outras temporadas, non? Sí, sí, o, eh, ao final eh, o míster o que, o que quere que tamén, que tamén chegue a, a área que, que pise eh, esa zona final de, de campo e eh, eh, que despois pois eh, en, en tarefas defensivas pois tamén poida poida botar unha man ao, ao compañeiro que neste, por exemplo, eh, nestes últimos partidos que foi foi José Ángel. Javi. Sí, e queria preguntar a, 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 Diego un pouco pois pues, eh, todo pois pues, ese ese ruxe ruxe destas de destas de estas semanas, o tema de, de Lucas, o tema arbitral. Vos notades tamén no, no, no campo eso que se está eh, a, a falar un pouco de que os colexidos en, en Riazor están un pouco máis nerviosos ou esa sensación de que queren facelo eh, como queren facelo ben e eh, eh, amosar personalidade ou mellor se lle, poden ir partidos das mans? Sí, bueno, pode ser, sí que pode ser que, que a veces se eh, Riazor tamén pese, tan como pode pesar ao, aos xogadores, pois o árbitro tamén é, un, é unha persona máis eh, dentro do, do terreo de xogo, entón, pois, que eu creo que sí que moitas veces, igual por querer facelo, eh, por querer demostrar o, o seu nivel, ou por querer tamén eh, mostrar esa autoridade dentro do, dentro do campo, pois que, que se, se pode ir un pouquinho, pero bueno, ao final, eh a, a expulsión do outro día pode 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 eh pode sacar a a tarxeta roxa eh calquer calquer collexiado eh pois ao final eh é unha decisión tamén que to, que toma no momento e eh, eh, pois a, a partir de aí eu creo que que sobre todo o que teñen que manexar un pouquiño mellor son as pérdidas de tempo e os os paros sobre todo Sí, antes falaba Pedro un pouco de, que, de que a xente ve o vaso medio cheo, sobre todo penso que un pouco por a fiabilidade defensiva do equipo, né? ¿no? nestes últimos anos, esos balóns colgados, ese xogo a balón parado, sempre o equipo tiña bastantes problemas, e agora parece moito máis fiable, unha defensa veteranísima, con, con moitas tabuas, eh, con moito oficio e con moitos eh, quilómetros, non se pode decir así, falta de un pouco pois a vertiente ofensiva. Crees que, bueno, que un pouco estes dous resultados na casa, eh, esos resultados foron un accidente? Bueno, eu, sobre todo, eh, aparte de que, sí, tamén quedarme con, con esa parte defensiva que creo que lia hoxe nunha no noticia, non sei onde era, que, que éramos o o único equipo de toda a primeira red que que eh, ainda non aínda non concedera eh, gol. Tamén me quedo eh, eh sobre todo coas ocasións que que xeramos no primeiro partido co Rayo na casa. O eh, outro día pois pues, eh, o que decía antes é eh, un boquínda tamén un partido cambia o plan de partido que ao quedarte tan rápido como menos. Diego, eh creo sí. que cambiaste de dorsal para esta temporada, si ¿no? Sí. Cale que le xiches o oito? oito, sí, de do 22 pasei pois, o oito. E cal foi o motivo? Pois a verdad non, nin, non hai ningún motivo ningún motivo de peso que, que me levara a fazer ese cambio, sí que tamén por por cambiar un pouquiño xa que as temporadas anteriores non, non puidera ser, pois a ver si, si Pero, con isto axudamos un pouquiño tamén. De pequeno, cando comezabas a xogar, que número lesías? Oito, por eso tamén, ah, amigo, ah, se, amigo. Se, sempre habitualmente se xogara coilo en categorías inferiores, entonces tamén era un número ao que teño especial cariño. Claro, mola máis, eh. Eu son dos que defende, que os números que molan son do 1 ao 11. Si, sí, ao final eh son os que de, de pequeno eran éramos titulares, éramos que os que máis vías entonces, pois pues, tamén tamén son os que máis te gustan. Teño a sensación que vai vender moitas camisolas ese número 8, eh. Esperemos que sí. Pues nada, Diego, que teñas moita sorte, que fagades un pero, bo partido. Sí, dime, Javi. Sí. No, sí, simple, simplemente unha, unha, cosa, ¿Sí? unha rápida e tal. Eh, falábamos de, de unionistas, este ano mandaron menos entradas, eh, pero en calquera caso, quería eh, a Diego que, bueno, que va de estar, respaldo, ¿no? que por, por, tanto menos vai a haber, vai a haber oito acentos, porque este, este ano non houve esa posibilidad, <laughs> como ano pasado, que varios aficionados do Depor, unhos cuantos, eh, se, se, se fixeron socios de unionistas para cada entradas. Sí, o ano pasado xa no campo xa se vía que aquilo non era normal, era un un ambiente espectacular como como vivimos sempre e eh, bueno, eh, eh ainda que este ano sexa algún menos seguro que que o ambiente é igual ou ou superior. Pois Diego, que teñades boa sorte, a ver se cantamos ou contamos o sábado a segunda vitória de por da temporada. Moitas grazas e unha forte aperta. Moitas grazas, un abrazo.